Dende hai 32 anos, Campelo réndese ao sabor da ameixa. A súa festa congregou na localidade poiense a centos e centos de persoas ansiosas por saborear este manxar nas súas distintas variedades, a mariñeira, con fideos e con arroz mariñeiro. En total, a organización estima que se repartiron unhas 2000 racións. O evento, cun fondo arraigo entre a veciñanza, é un dos máis enlleiros do municipio. Esta festa naceu, e hai que recordalo, naceu de iniciativa dos veciños e das veciñas de Campelo, é dicir, aquela asociación de veciños que fai 32 anos apostou por crear esta festa, non? Por tanto, eles tamén, de alguma maneira, son os promotores, son os que tiveron esa iniciativa, ainda que despois, non sei exactamente que ano, o Concello tomou a responsabilidade de levala ao que é hoxe, non? Antes decía Pepe que o que se trata é non só facer unha festa gastronómica, senón que pouco a pouco se foi introducindo actividades lúdicas, actividades co tema do concurso de fotografía. A cita serviu tamén para homenaxear a aquelas mariscadoras e mariscadores que se xubilaron no 2018, unha iniciativa que naceu da man da Asociación de Veciños de Campelo e que agora é xa parte fundamental deste evento gastronómico. Empezou por iniciativa da Asociación de Veciños de Campelo, homenaxeando aquelas persoas de Campelo que se xubilaban. E agora, como non pode ser outro xeito, pois homenaxeamos aquelas todas as persoas do Concello de Pollo que pertenezcan a calquera das cofradías da ría de Pontevedra, como son a cofradía San Telmo, a de San Gregorio de Rasó ou a cofradía de Lourizán. Na xornada inaugural tamén participou o deputado provincial Santos Héctor, que salientou a multitude de iniciativas que combina o cartel desta festa. Combinades o ambiente festivo, combinades a cultura, combinades tamén o recoñecemento ás persoas pois que fan posible que poidamos degustar un produto tan maravilloso como a ameixa babosa ao longo de todo o ano, pero especialmente aquí nesta festa. A gastronomía e o bo tempo houbo que sumar tamén unha multitude de actuacións musicais. Roi Casal, co seu espectáculo Son Galego, Son Cubano, que foi un dos artistas que puxo o ritmo a esta exitosa festa da ameixa, canda el o arxentino Coti ou a banda de música de arcade.